A Concelleira de Cultura presentou esta mañá 8 exposicións que chegarán á cidade no seo da celebración do Salón. 4 delas serán do país e outras 4 chegarán do outro lado do charco, do país convidado, de México. A primeira mostra que aterrará na Boa Vila será Pintacuentos, ilustración mexicana contemporánea. E Pintacuentos, ilustración mexicana contemporánea, que estará ubicada no museo, nunha das salas do museo, onde se farán obradoiros para dinamizar esta exposición, porque ademais queríamos un pouco espallar o espírito do salón por toda a cidade. A seguinte, tamén mexicana, será 68 voces. Será instalada no salón e é unha mostra que se centra na variedade lingüística e de tradición oral en México. Para nós como galegas e galegos que sabemos perfectamente que significa que te eduquen en español un pouco para evitar a discriminación que supostamente teríamos si falamos galego, pois é unha exposición que é casi obrigada, non? Outra das achegas mexicanas será Querenta Merced, cultura en resistencia. Son miles e miles e miles de comerciantes que traballan nun espazo de un mercado e hai comerciantes históricos dese mercado que levan moitos anos introducindo a cultura e a dinamización de lectura nos nenos e nenas que ali están no mercado, non? E entón, van nos falar de eso e nos traen unha exposición preciosa. Dende o noso país teremos a exposición Pioneiras, galegas que abriron camiño. Un preciosísimo álbum ilustrado que fala de 12 mulleres pioneiras que abriron o camiño para que hoxe nós estemos aquí, eu entre elas, e entón vai suxeita por unha exposición que imos facer. Ademais, estará no salón o traballo do alumnado do Máster de Ilustración da Universidade de Vigo e, por último, e para rematar, poderemos gozar na Biblioteca Antonio Odriozola, a partir do 2 de abril, da exposición Os soños na Gala, unha mostra que chega a Pontevedra grazas á Fundación Alexandre Bóveda.